Agosto deixou unha ocupación media nas Rías Baixas do 87%, un dato máis que positivo para a presidenta da Deputación, quen deixou sobre a mesa dous apuntes. En primeiro termo, que a desestacionalización está sendo xa unha realidade. Non podemos obviar que tamén, segundo o INE, apréciase que a nosa aposta por desestacionalizar o turismo está a ter bons resultados, xa que entre xaneiro e xuño rexistramos un maior número de persoas viaxeiras que o ano pasado, 3.000 máis. É dicir, cada vez son máis as persoas que veñen ata a nosa provincia fora de temporada turística alta e apostan por outros meses para coñecer a nosa amplia e variada oferta. En segundo lugar, que a internacionalización está colleitando os seus froitos nas Rías Baixas. Este obxectivo que nos marcamos tamén está a traducirse xa en datos positivos. De feito, tamén este último estudio do INE, que recolle resultados entre xaneiro e xullo, como lle estou contando, revela que, pese a que descende o número de turistas nacionais nun 4,7%, estáse a notar un incremento do 11% no número de turistas estranxeiros nas Rías Baixas. Entre xaneiro e xullo deste ano viñeron desde o estranxeiro 177.131 turistas fronte aos 159.000 que o fixeron no ano 2016. Esa é unha dos obxectivos prioritarios do plan estratégico, non? Estaban a excelencia, a modernización do sector, a desestacionalización e a internacionalización. Por moitas causas, non? Porque é un turismo moi interesante, que además moito dese turismo se move por aqueles motivos que nós queremos promover. Por comarcas, o Salnés chegou unha ocupación media do 91%, Pontevedra do 90% e Caldas do 93%. Os principais motivos polos que nos visitan continúan sendo a gastronomía, o sol e a praia. E os concellos máis visitados son o de Combarro, o Grove e Baiona. O 81,63% dos que nos visitaron as Rías Baixas foi turismo do Estado e o 18,37% restante turismo internacional, principalmente chegados de Portugal, Italia e Reino Unido.